Só o feito de cantar en galego hai a moita xente das cúpulas que lle molesta, que se lle mete nos ollos. E entón, pois, iso tamén dá folgos para continuar adiante. O feito de facer música en galego sí que estamos reivindicando que deberíamos de ser sempre o natural. E hai a xente que non lle gusta natural. Como dicía o cantante dos Reis Seguers de Machín, facer música que non lle molesta a ninguén é ser un bufón para os opresores. Como somos galegas, facemos música en galego, que é o natural. Non é tampouco unha reivindicación máis o contido das letras, que é unha reivindicación social, sobre todo por este sistema establecido no que estamos condeadas a vivir. A voz, a música é un medio excelente para partillar pois os nosos sentimentos. Nos en segredo tiñamos a intención de facernos millonarios, pero o que transmitimos falando en galego, cantando en galego, sentindo en galego, eso é sentimento. Non hai nada que poida loitar contra eso. Eu sí que quería facer a revolución, a verdade. Era a miña intención, pasa que, bueno, as cousas que van a pena van pouco a pouco. Bueno, pois porque nos gosta e nos presta danos a gana e xa nos dará de dentro da lado fondo, que decía outro. Porque é a lingua na que nos máis nos presta a falar, comunicarmos, expresarnos e na que nos sai natural. Igual que me sai natural pedir esta birra en galego, pois xa me natural expoñer e expresar o que eu sinto en galego, que ademais é a lingua da miña familia toda, na lingua na que me falaba a miña nai. Non atopo motivos máis ben para non facerlo todo en galego, para non vivir en galego. Sempre estamos condenados e condenadas a contestar esta pregunta. Sempre. Incluso na radio galega, sempre che fan algo así como, para que coño facedes música en galego? Se queredes vivir desto é que non tedes nin puta idea do que estás facendo. A ninguén se lle vai a ocorrer preguntarlle a Oasis que por que coño cantan en inglés. Non sei. Esa boa.